de España. Foi unha das consecuencias da desecación e posterior urbanización das marismas que ata finais do século XIX definiron a Vilagarcía. Con esas obras, a ponte que durante máis de 200 anos uniu a igrexa co pazo quedou cegada. Naceu así a actual praza co nome de Campos Elíseos. Igrexa de Santa Eulalia. Esta igrexa é de arquitectura barroca. Praza da Independencia. Chámase así na honra dos vilagarciáns que defenderon a vila diante da invasión francesa de 1808. Nesta praza foi declarada a guerra ao francés. Como consecuencia, un ano despois, a vila foi arrasada. Este feito obrigou a súa reconstrucción e mirar ao porto como futuro. Era o centro comercial da vila. Alí facían a compra e venda de cereais, aves de corral, froitas, etc. Ata 1929, en que se inaugura a Praza de Abastos.